Como moitos e moitas de vós sabredes, eu son cómico, humorista, payaso, pintabonas, como que irades chamarlle, e son moi consciente de que veñen momentos moi complicados para o noso sector. Entón estive pensando que se cadra o mellor é reconvertirse, buscar outra profesión. Estive barallando diferentes opcións. Por exemplo, facerme panadeiro. Sí, porque o pan é un produto de primeira necesidade que sempre vai a ter saída. Pero claro, tendo en conta que agora todo Dios está facendo pan na casa, se cadra, pois teño que reconsideralo. Tamén pensei en dedicarme a algo vencellado ca música, pero claro, tendo en conta que agora a metade da población está exercendo de DJ, pois como que non. Entón seguín buscando e por fin atopei a miña auténtica vocación. Eu quero ser policía local. Sí, policía local, si é super divertido, pasan o pipa os polis locais. Bueno, que divertido. A ver, non nego que están aí velando pola nosa seguridade, a pé de rúa, arriscando moito, pero moitas veces sin medios, pero tampouco me negaredes vos, tampouco me negaredes que pásano ben, pásano ben, ou bueno, ás 8 da tarde todos os días veña de pasacalles, cas sirenas, nino, nino, home, que divertido, outros veña repartindo caramelos, outros veña vanlle cantar o cumpleanos aos vellos, outros poñen música no coche patrulla e salen afora a botarlle un baile, outros vístense de payasos, home, que so... Como non o vin antes? Policía local forever. De feito, hai que cambiar a canción. En vez de mucha policía, poca diversión, temos que poñerlle mucha policía, mucha diversión, mucha policía, mucha diversión. E agora xa, un pouco máis en serio, moita forza e moito ánimo para a xente que vela pola nosa seguridade. Veña, que xa queda menos.